Moitas gracias e moi boas noites. É un placer para nós os Berrogueto estar esta noite aquí na Guarda, pois iso, presentando un espectáculo que representa prácticamente toda a nosa historia, os nosos 4 anos de andaina. Hoxe estaremos con todos os nosos amigos e invitados cos que tivemos a sorte de tocar e compartir escenario. E que mellor que empezar coas pandereteiras, ahora xa ex Cantigas e Agarimos, que nos acompañaron durante o percorrido do noso primeiro disco Navicularia e que fixeron tamén este Aquí canto naquela travesía. Imos proseguir con Tránsito. Tránsito é unha composición do noso violinista Quim Fariña. E non sei se saberedes que todas as palabras esdrúxulas que van acentuadas na antepenúltima sílaba teñen o componente da muñeira, o noso ritmo máis noso e imorrente, como diría Ricardo Portela. Así que imos xa con este Tránsito.
Bailador, baila con ela. Bailador, baila con ela. Que che tengo unha cariña. Parece unha Magdalena. Bailador, baila con ela. Bailador, baila con ela. Bailador, baila con ela. Bailador, baila con ela. Que che tengo unha cariña, parece unha Magdalena. Bailador, baila con ela. Bailador, baila con ela. Escuches entrando no baile, escuches entrando de prisa. Antes que no bailes sayas, hazte quita la camisa. Antes que no bailes sayas, hazte quita la camisa. Para a semana que vem, enganada a miña rosa. Levo a beso reguarida coa miña vaquiña rosa. Levo a beso reguarida coa miña vaquiña rosa. Moitas gracias. Ben, e despois deste bailador, un tema que si ben está incluída na nosa viaxe por urticaria, nos xa utilizamos aí aproximadamente un ano dentro dun proxecto para televisión que recibiu o nome de Renovar, un proxecto que consistía pois na grabación dunha serie de documentais coa temática de bueno, pois a utilización de enerxías alternativas. E resaltar deste proxecto pois o feito de que todas as imaxes que se gravaron e toda a música que nos gravamos pois se fixo utilizando única e exclusivamente enerxía solar. O marxe deste proxecto musical, do exclusivamente musical, pois decir que tuvemos a oportunidade de traballar con unha serie de xente, unha serie de músicos que hoxe temos a sorte ademais de ter aquí con nós e non quero deixar a oportunidade, por suposto, de presentalos. Dende o pobo de Amurrio, alá por Euskadi, hoxe están con nós dous chalapartaris. Eles ademais tocan a triquiticha, o acordeón diatónico vasco, pero hoxe están con nós aquí tocando as chalapartas, que son estes instrumentos de percusión que vedes por aquí bastante peculiares, ¿no? As madeiras e demais. Eles son, dende Amurrio, como digo, Iñaki Plaza e Rubén Isasi.
Tamén a raíz deste proxecto tuvemos a oportunidade de coñecer e traballar con un músico de, bueno, pois prácticamente non necesita presentación, decir del que é un personaxe fundamental dentro do que foron as novas músicas no Estado. El, tanto como músico de estudio, como creador, pois ten unha importancia fundamental no panorama deste tipo de música no Estado, como digo. El é Xavier Pasariño. E tamén quero presentar a outro amigo que vai salir a tocar ahora con nós un instrumento vasco tradicional como é a alboca. El é un gran investigador do folclore vasco e temos hoxe aquí con nós tamén a Ivón Coterón. Vamos tocar outro tema tamén pertencente a esta banda sonora a Renovar. Este tema recibe o nome de Alboca.
Fosco seguirei aquí agarrando. Dime por qué, dime cómo, dime dónde, dime cando. Sabes que entre Fosco e Lusco seguirei aquí esperando.
Moitas gracias. Este tema chamábase Neocortes e tamén quería aproveitar para presentar a outro amigo que está hoxe con nós aquí tocando o baixo eléctrico. Ele, Paco Dicenta. E ben, seguimos ahora con unha jota, outro tema que está incluído tamén na nosa viaxe por urticaria. Neste caso, como digo, unha jota un tanto especial pola súa estrutura. Se ben hai partes que se corresponden con que son os cánones dunha jota tradicional, pois hai outras partes que son un pouco máis extrañas. E iso foi o que, desde un principio, nos fixo pensar que esta jota suporía pois un paso adiante no mundo das jotas. E iso foi tamén o que nos levou a chamarlle a esta jota K. Inmediatamente despois de poñerlle de nome K a esta jota, tamén nos demos conta de que pois no noso alfabeto, ao menos no alfabeto normativo, no alfabeto galego normativo, pois non existen nin a J nin a K como letras, co cal nos atopamos así sin querer pois de súpeto o problema metafísico de como tocar unha J que non é J porque K, pero que ademais nin siquiera existe. E a única solución, non metafísica, pero solución a este problema pois foi chegar á conclusión de que como este viaxe por urticaria é un disco que navega polo mar das utopías, digamos, pois o único contexto posible no que tocar unha J que non é J porque K, pero ademais non existe, no que sería posible, digo, pois sería nun utópico concerto de Berroueto e aquí na Guarda, utopía que nós tratamos de facer realidade. Así pois, imos tocar esta J que non é J porque K, pero nin siquiera existe. JK.
Moitísimas gracias. Gracias. Imos agora cunha composición do noso guitarrista don Guillermo Fernández, unha composición pois que lle saleu lustrosa, pero no apartado de atopar un título suxerente evocador para este tema xa tuvo máis dificultades, así que se puxo en contacto con nós e empezamos entre todos a darlle duramente a fiambrera reticular. Lamentablemente non se nos ocorría ningún título para este tema, pero de repente a propia ausencia de título fixo que aparecera o título que necesitábamos, que necesitaba este tema, Ausencia. Chámase Ausencia, que curiosamente non responde tampouco ao interés do autor de poñerlle este título pola etimoloxía, senón porque tiña un gato que se chamaba Au. E un bo día marchou de casa, co cal o dono, Au, e Au quedou sen compañía, por iso Ausencia, Au sen compañía. En fin. Imos xa con esta ausencia. Moitísimas gracias. Despois desta composición sucinta, pero xa decíamos antes que moi bonita, imos agora cunha composición do noso buzuquista e arpista don Kiko Comesaña, unha composición que se chama A Forza das Mareas. E hoxe quedounos ben claro que a forza das mareas é implacable. A repunta da marea trouxe un vento bastante terrorífico para estes instrumentos que temos aquí, polo menos os que están encordados con tripa e, en fin, e o vento tamén fai das súas nas columnas de aire dos instrumentos aerófonos. Pero, en fin, non está baseado precisamente isto, nin inspirado este tema neste asunto. O certo é que Kiko fixo a música, pero tuvo atrancos para conseguir facer unha letra, así que Guadi Galego resolveu a papeleta da letra deste tema que se chama A Forza das Mareas. Gracias.
Vaise o río, vaise o mar, vaise a forza das mareas. Vaise o río, vaise o mar, leva a auga das tuas penas. Penas tinsidas de sombras levan mal na súa partida. Perden forza, perden vida, marchan xa na despedida.
Moitísimas gracias. Temos hoxe a honra de contar con nós cunha das bandas de gaitas máis emblemáticas de toda Galiza. Eles foron un dos pioneiros e nesta banda empezamos e aprendimos boa parte dos gaiteiros da Bisbarra de Vigo. Así que xa digo que é para nós hoxe toda unha honra ter aquí a banda de gaitas Xarabal. Un forte aplauso para eles. Despois desta marcha de Breixo, que a nos parecenos unha auténtica alfaia da nosa música, que por certo está recollida en Cedeira, daquela andaba Santiago Cribeiro, o noso acordeonista, enrolado nun grupo que se chamaba Levadoira, e eles fixeron unha recolleita, e nese traballo de recolleita estaba incluído este tema. Vamos facer agora unha suite de muñeiras composta de dúas muñeiras. A primeira, Freixa, de Groba, e a segunda, a muñeira de Freixido, para que bailedes todos o son de Xarabal e de Berrogueto. Gracias. Thank
aplauso para a banda Xeramal. Moitas gracias. E imos ahora a seguir con un tema xa bello coñecido para nós, un tema que vimos tocando desde, pois, prácticamente desde os inicios de Berrogueto, un tema que se estaba incluído no noso primeiro traballo discográfico, Navicularia. E quero aproveitar que este tema, como digo, é un bello coñecido para nós, para presentar a outro bello amigo tamén que nos acompañou durante, pois, toda a singladura de Navicularia. Durante 2 anos estuvo tocando a gaita con nós, pois, polo mundo adiante, digamos. Ele é Fernando Pérez. Un forte aplauso para ele, por favor. Imos logo con esta Jota adagiada.
gracias.
Gracias, queremos aproveitar para presentarvos as pandereteiras de esquerda a dereita, da miña esquerda a dereita, Ana Blanco. Patricia Blanco, perdón. Isabel Vilaseco. Eva Blanco. Maite Castro. Teresa Trians Castela. E Ana García. Un forte aplauso para todas elas. Ben, pois hasta aquí este viaxe por Urticaria, polas terras de Urticaria, salpimentadas hoxe de sal litre e tamén de evento que fixo posible que houbera instrumentos que pasaran moitas dificultades, pero esas dificultades quedan enxugadas pola vosa presencia e o voso ánimo xeneroso. Así que moitas gracias a todos por estar aquí, gracias a todos os que fixeron posible isto e esperamos vernos noutra ocasión por aquí pola Guarda. Gracias. Imos aló cunha muñeira, veña. E van a ver se espaventamos o musgo dos sobacos con esta morno marina.
Gracias, queridísimo público de La Guarda. Esperamos vernos otra vez. Gracias. Hasta siempre.
Muchísimas gracias.